e tu ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri, via via, neanche questo tempo grigio, pieno di musica e di uomini che ti sono piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, I dream of you, chips, chips, Vamos xa. Bueno, boa tarde a todos os que estades hoxe aquí en directo e tamén ás persoas que ides a ver esta conversa nos próximos días nas redes sociais de Celtas en Filton. Estamos aquí pois, na Mesopotamia galega, de Betanzos, que é igual que en Babilonia pois ten dous ríos que rodean. Alá eran o Tigris e o Éufrates e aquí temos o Mendo e o Mandeo. Estamos aquí na coroa, no alto do Castro de Unta, no corazón de Betanzos, e nun lugar, nunha tenda maravillosa que fai camisetas e que fai outro tipo de complementos, que é Alecrín Betanzos e que está atendida ademais por un rapaz que colaborou con nós en isto desinteresadamente. Por lo tanto, nada, non nos paga nada por publicidade, pero eu recomendo igual que gastedes aquí no comercio local, non? Que é do que se trata en vez de tanto centro comercial e tanta multinacional. Hoxe, igual que a vez anterior, é o segundo programa e continuaremos nos días sucesivos facendo máis entrevistas destas, máis charlas. A primeira foi con Tuco Cerviño, escritor, ex-xerente hospitalario, ex-diputado, ex-concelleiro, e que, bueno, unha persona que ademais ten moitísima cultura, como demostrou aquí, conoce a fondo a historia de Galicia e conoce a fondo moitísimas cousas e eu creo que disfrutamos bastante coa súa charla o outro día. E hoxe temos unha persoa que, ao igual que todas as persoas que van a pasar por aquí, pola que eu sinto unha grande admiración. Como artista, como escritor e como persoa, porque aquí só traemos xente boa. Xente boa, que cada un é de seu pai e de súa nai, cada un opina o que lle dá a gana, con total liberdade, que deso se trata a democracia e a convivencia, e que, bueno, vimos un pouco a chegada a xente, que moita xente o coñece, pero uns de vista, outros porque falan, e outro tal, pero é unha maneira de encontrarse coa xente frente a frente e falar das súas cousas. E é Tono Correa Corredoira, boas tardes. Hola, boas tardes. Entón, bueno, eu sei un pouco polo que teño lido. Esta semana, por exemplo, estivemos vendo este maravilloso libro de Edicións Bahía, saludo desde aquí a Patricia e a Belén, de Edicións Bahía, que lle editaron este fermoso libro de viaxes, ao mellor medio diario, medio ensayo, sobre Italia, non? Percorreu lugares que eu teño percorrido doutra maneira, non dunha maneira tan bonita como fixo el, pero que sí que temos visitado e coñecemos, non? E aquí tamén, do outro lado, tamén temos un catálogo de unha recente exposición que fixo hai uns meses en Ourense. E vamos a empezar un pouco a meter temas, non? De por aí. Ti naciche no ano 52. Sí, fai 72 anos, sí. Na Coruña. Na Coruña, sí. A primeira exposición a fixe no ano 75, polo que o vindeiro ano, pois, vou facer, chegando, non? Que a cousa está poñéndose cada día máis cara. Pois, chegando, vou facer 50 anos expoñendo, facendo exposicións de pintura, e vivindo da pintura, sí. Ti comenzache na Coruña con aquel proxecto que se chamaba Galga, non? Sí, bueno. E viña un pouco por aí a primeira exposición aquela ou foi anterior? Bueno, a primeira exposición foi cousa de Mon Vasco e de Tomás Pereira, non? Porque eu daquela, no ano 75, estaba vendendo peixe no muro. Eu levantaba cediño, ás 8 da mañá, estaba de pé arriba das caixas cos tocos, subastando a baixa, non? Vendendo lotes,
e mareas enteiras de xurelos, ás veces para a fariña de pescado doía moitísimo vender todo aquel tesouro para os fariñeiros ali esperando que te aburriras, non? Como buitres, non? Eu estaba vendendo peixe, pero eu debuxaba e pintaba e un día apareceu en casa, pola tarde apareceron Tomás Pereira e Mon Vasco. E Mon dime, bueno, prepara un poemiña desos teus para o folletito porque vas a expoñer aquí na galería de Tomás. Eu peguei un brinco e dixen, pero vou expoñer o que? O que? Coño, non te deixaches en casa outro día unha carpeta de debuxos e tal? Eu sei. Pois ya levei a Tomás e xa está todo en marcar. Está todo en marcar, xa. Así xa che veo que traballo. Sí. Está todo en marcar. Xa o levamos a un sitio, están poñendo marcos, están tal, e fomos a Coruña a verlo, e xa estábamos os marcos preparados, os passepartús e tal, e cual. Mon Vasco fora concelleiro tamén, non? Ou non fora? Non, que fora? Tiña alguna relación co goberno local, Mon Vasco asesorou para a cultura na primeira corporación democrática, aquela na que estaba Rafael Vare, sí. aquel momento, sí. Ele estaba un pouco de asesor cultural, non? Estaba de concelleiro de cultura, se mal non recordo, Vázquez Pozo. Pode ser que estivera Vázquez Pozo. Vázquez Sí, que había un goberno de coalición. Sí, pode ser, sí. Sí, aí está. Ainda cumpliu anos onte, Vázquez Pozo. Sí, pois aí, en ese momento. E Mon, pois, foi asesor. Logo, tamén houve proxectos que presentamos, por exemplo, unha cousa que está esquecida, que a xente non se lembra deso, o Palacete de Santa Margarita. En un principio empezáronse as obras, porque aquelo levaba parado, nin se sabía, durante todo o tardofranquismo aquelo era unha ruína que estaba ali parado, e nós intentamos buscarlle, non? Unha historia como centro de arte contemporánea. Mon o que quería era convertir todo o Parque de Santa Margarita nun museo de escultura ao aire libre. E que o Palacete, o que agora é a Casa das Ciencias, fora o lugar de referencia, de exposición, un centro de arte. Presentamos como Galga, presentamos un proxecto, Jaime Cabanas, Mon Vasco, Felipe Peña como arquitecto, e gañamos. O sea, démonos o premio e máis empezouse a obra. Entón foi cando chegou Paco Vázquez ao poder. E Paco Vázquez o primeiro que dixo foi que el non recibía herdanzas políticas. Que el non recibía herdanzas. Entonces, cambiou o sentido a todo. O quiosco Alfonso, que iba a ser, nun principio, estaba Antonio Simón en esa historia, iba a ser nun principio un centro multicultural, o sea, para todo tipo, para cine, para teatro, para vídeo, para pintura tamén, para presentacións de libros. Iba a ser un centro, o quiosco, non? Iba a ser un centro para todo tipo de manifestacións artísticas. Se convertiu nun pequeno pazo de exposicións, a meu modo de ver bastante ruín, porque para eso non sirve. Hai dúas escaleiras inmensas, as dúas mellores salas que ten, pois son unha a cada lado, e no medio unhos pedazos escaleiros ali que destruen a sala por completo. Son dúas salas, é unha obra, sinto decirlo, a mí me parece horrorosa. Mira, solo pensar unha cousa, as vidrieiras de Jorge Castillo, que, como toda vidrieira, debe traspasar a luz, e entrar a luz filtrada por unha vidrieira, por un vitral, dentro dun espazo interior, están cegadas. Están todas cegadas. O sea, están os cristales que miran para fora, miran para fora do quiosco, pero non ves ninguna ventana. Ti entras no quiosco, está todo cegado. Todo cegado. Luz artificial. Claro, todo cegado. Por qué? Porque cando poñían os cadros detrás, claro, o sol, que as vidreiras, que é unha especie de cristal reflex, producían tal temperatura que había cadros que derretíanse.
puxeron un cadro de Rafael Baixeras, estaba pintado con bitumé, que é como unha especie de alquitrán, non? Un betún que estudia bitumé. Derretíase o cadro, non? Coa temperatura dos vitrales. Pero digo, con que os o fallo foi xa de concepto, de que non tiña que ser destinado. Sí, moi chulito, porque é moi chulito, sabe, paseando por Coruña, siga ali, moi chulito, non moi... Como teñen que ser os capos da mafia, moi chulitos. Entón, colleu, cambiou o sentido de todo. O que iba a ser, entendes, un centro de arte contemporáneo, o Parque de Santa Margarita, un museo de escultura ao aire libre. Quedaría fantástico. Estou imaginando, además, o Parque de Santa Margarita que é o corazón, o pulmón da Coruña. Bueno, puxo ali o péndulo de Foucault, está moi ben, pero que, bueno, que a min sempre sentoume como unha patada no fígado, porque Coruña sigue sin un centro de arte contemporánea, joder, que poda competir. Entendes? Non o temos. Hubo unha temporada que foi nosa, no centro eléctrico ese está aí abaixo, fixo o paripé, porque iso foi todo un paripé de facer unha colección de pintura, traer xente internacional, empezou Luis Caruncho con todo eso. É un paripé, porque ese tipo de empresas o que utiliza a cultura, unha, para patrimoniarse, porque compran obra, de feito agora teñen un patrimonio descomunal que non sabemos o que van facer con el, descoñécese o paradeiro de todos os premios que deron e todo tal, e ao mesmo tempo todo eso o desgravan. É unha forma de pagar facenda, e que non pagan facenda e fan marketing, fan propaganda, e ao mesmo tempo se patrimonian con arte. O sea, é unha xogada perfecta por parte da... Chegou un momento que, sendo a xogada tan perfecta, tamén cansáronse dela. E cerraron o museo. Cerraron o museo porque o museo daba traballo, había que traballar, había que contratar ali a un director, había que contratar a un... é mellor, para que? Entonces, apelo. Que pasa? Coruña quedou sin ningún... Non temos centro de arte contemporáneo. Compostela ten o CEGAC, Vigo ten o Marco, pero Coruña quedou sen nada. Sen nada. Unha cidade que pretendía ser o faro, a Torre de Hércules, entendes, iluminando, entendes, tirando unha estrela na frente de Galicia, iluminando, tirando, exportando Galicia fora das nosas fronteiras, que non sabe nin poñerlle o nome de María Casares ao Teatro Colón. Esa é outra, sí. Bueno, estamos ahora con eso. Cando podería ser unha xogada perfecta para poñer a Coruña no mapa internacional, porque María Casares é unha figura, entendes, reconocida xa non en Francia, é unha figura reconocida internacionalmente. É unha forma de poñer Coruña no mapa. Pero aquí, claro, como eu viña cando camiñaba para aquí, non? Esta Galicia nosa ten moito que ver ca aquela Irlanda da que falaba James Joyce, que é unha porca que está comendo os seus corrichos. Así de duro, o digo, é unha porca que come os seus propios corrichos. Entendes? O dixo James Joyce de Galicia e o di Correa Corradoira desta Galicia que me tocou vivir. Entendes? Porque ves para aquí, colles un camiño, ves que cortan 4 eucaliptos e de pronto descubres que temos paisaxe. Acaba de pasarme ahora, vindo para aquí, de Carral a Betanzos. E hai un tramo, aí, chimparon os eucaliptos, fixeron unha tala. E de repente apareceu a paisaxe. Aparece, ves o país. Ves que Galicia ten vals, que hai unhas montañas do outro lado. Pois, de todas maneiras, con o nivel de plantacións desa especie que está vendo agora e a que queren meter con Altri, eu creo que están transformando o territorio. Posiblemente xa non haxa paisaxe. Claro, é un país sometido a unha... Nin detrás do seu país. Claro, por iso estou dicindo que é unha porca que come os seus corrichos, porque está sometida a unha autodestrucción. Entendes? Deixándose, ademais, adoptando o papel dun país tercermundista, dun país produtor de materia prima, o sea, de pasta de papel, o sea, facer o traballo sucio, pero logo que dá diñeiro no papel, a manufactura que é o papel tisú, o papel xaponés, o papel cuché, eso fan outros. Claro, eso fais en Cataluña.
Sí, de feito, ti vas a países, digamos, do primeiro mundo, por chamar de alguma maneira, non subdesenvolvidos, e non che plantan eucalipto ali. E hoxe o eucalipto, polas especies que a través de alteracións xenéticas, hai eucaliptos que sobreviven en todo o mundo. Antes non, pero antes, donde non se daban, na zona onde había xeadas moi fortes e tal, ahora danse. Producir materia prima é tercermundista. O sea, o mellor algodón do mundo é o egipcio, non? Pero a moda é italiana e francesa, non é egipcio. Pero, sin embargo, o mellor algodón do mundo é o egipcio. Pois isto está na rica e... Mira, e volvendo ao tema da historia, depois, uns anos despois de Galga, apareceu Atlántica, que tuvo moita repercusión. Sí, Atlántica, sí, porque Atlántica incluso abriu a nivel español un horizonte, que é o horizonte da contemporaneidade, do horizonte das últimas tendencias. Posiblemente xa estaban abertas en Cataluña sobre aqueles encontros que se facían tamén en Pamplona por os pintores catalanes, bueno, Chimós, Montadas, Zús, unha lista, non vou citar máis por non ser pesado, pero Galicia en ese momento foi pioneira, por así decirlo, porque Atlántica foi un golpe que o demos antes que o Madrid Distrito Federal, por exemplo, foi anterior. Entonces, tomaron nota. De feito, en ese momento chamábanos para expoñer en Lisboa, en Dublín, en Málaga. En ese momento eu estaba dando clases, pechei a academia porque non podía atender. O sea, tiña tal demanda de pintura nos anos 80 e primeiros 90 que eu acababa de ser pai, montar un taller, tiña modelos, debuxo de natural, grabado, pecheino por eso, non porque non me gustara, porque é que non podía atender a miña carreira como pintor. Entón, pechei e dixe, mira, non podo... Bueno, pero eso podíalo facer porque había demanda, claro. Había demanda, sí. E mira unha cousa, e despois aquelo outro do Grupo Orzán, chamábase, eso como xurdiu despois? Porque eso era máis xa un tema de imprimir cousas, de rollos de... Sí, Grupo Orzán... Que consistía? Grupo Orzán, en principio foi un grupo de pintores, de escultores de Coruña, non? Chelín, Xoti de Luís, era de Cambre, non? Sí, Pedro Muiño, Pepe Galán, César Otero, e máis Gómez Chá. Creo que non esquezo ningún. Bueno, tampouco pasa nada, que non estamos facendo examen. Sí, pero creo que non esquezo ningún. Entón, xuntábamos ese momento, había un local que era un pouco... Era o local onde eu tiña montado o taller este de Orzán 139, este taller con modelos de natural, grabado e tal, que estaba... E ao cerrar o taller, eu chamei a estes amigos, sentamos ali, e me dixen, montamos unha editora de obra gráfica, con unhos socios, e tal, igual. E nos pareceu que podía a cousa funcionar, e funcionou, claro, funcionou. Nos tiñamos en ese momento 100 socios. Nos daban, perdonadme pola ordinariedade, pero vou a falar de números, porque xa pasou tanto tempo que tanto tempo. Pagábanos daquela 2.000 pesetas de cuota. Eran 100 socios. Eso significaba que nos emitíamos todos os meses 100 recibos e ingresábamos na conta de Grupo Orzán 200.000 pesetas. Sí, 200.000. 200.000 pesetas. Que isto, no ano 84, 85, que foi cando funcionamos, era unha pasta.
Era unha pasta porque o alquiler do baixo eran 30 ou 35.000 pesetas, o soldo que lle pagábamos a unha secretaria eran 40.000, o sea, era unha pasta. Entón, podíamos montar exposicións de outra xente, podíamos editar, chegábamos incluso a concurrir a Arco. Collimos un par de anos stand en Arco, o sea, que tiñamos medios para movernos e funcionou. O que pasa é que despois, o de sempre, as diferentes, tamén cumplimos unha función, foron uns anos que facía falta. A partir do noso, xa empezaron a aparecer imitadores, empezou a animarse o galerismo na Coruña un pouco e tal, e nós pensamos que habíamos cumplido unha función. Tamén tuvimos diferencias entre nós, porque é difícil entre os artistas. Somos xente que temos que aprender a conspirar, porque somos respiradores, non? Todos respiramos polo tubo persoal, pero temos que aprender a conspirar, non? Os artistas, eu penso que é unha asignatura pendente que temos, que ha de relacionarnos e aprender a respirar os uns cos outros. Esa cosa da conspiración. Perder tanta individualidade, porque hai un mito en estas culturas, nesta sociedade do individuo, non? Como se fora unha riqueza. Pode ser que ser persoa singular teña certo atractivo, pero a grandeza humana, o que é a grandeza humana, non me estou referindo a certo atractivo, senón a grandeza humana, a algo humanamente estrutural, ven desa estrutura humana, desta lingua que estamos a falar, desto que estamos falando. Claro, porque nós somos obras de arte, estamos construídos colectivamente, sabes? O sea, que sería, por exemplo, sin Picasso, sin Matisse, sin Giacometti, sin Paul Klee, sería un pobre desvalido. O sea que, a mellor, é que nin se me hubiera ocurrido ser pintor se non hubiera existido esta xente, entende? Claro, pero é que esta xente está existindo dende o Paleolítico inferior, desde fai 40.000 anos ou máis que estamos traballando, que hai unha forza, e esa forza ten unha inercia, e iso é estrutural, e iso está facendo o ser humano. Está dándonos unha dimensión humana, que é o que nos construe, a fin de contas. Porque a arte é moito máis estrutural do que parece. Porque pensamos, moita xente pensa, que a arte é algo decorativo, a maiores, non? Que non é importante. O importante é a economía, a gilipollas, non? Aquilo que decían os yanquis. O importante é a pasta, coño, que non te enteras. Non. O sea, o importante é a educación. O importante é a formación. O importante é a estrutura, o importante é a alma, que é o que vai por dentro. E a arte, aparte, bueno, eu aí coincido contigo, e hecho toda a razón, pero bueno, claro, desde un punto de vista máis ideolóxico, porque eu, xa me dirás, ti, que ten a arte de compromiso social, político, de todo tipo? Todo. A arte no momento que é auténtica, porque se non é auténtica é unha falsificación, no momento que ten que ser auténtica, ten que responder a seu propio criterio, ten que ser de alguna forma fiel ás seus mismas pegadas, ten que saber do que fala, e ten que ter un compromiso co que está, co que ten nas mans. Se non existe ese compromiso co que estás falando, co que estás vivindo, entendes? É todo unha falsedade, é todo un pijerío, é todo o que estamos vivindo agora, puro postureo, entendes? O que xe é o que se está vendendo agora. Eu se levanto un pouco a cabeza e non quero levantar ás veces moito, sabes? Porque que espanto, entendes? O que ves é un pijerío desmedido, é un postureo total. Por qué? Porque falta eso, precisamente como estás a falar, falta compromiso. O sea, o que falta é ter ese vínculo, entendes? De verdade.
Cando cheguei a África, a min África deume Namibia, deume, sabes, como foi como unha bomba interior, que pronto sentíme outra vez, sabes, desbordado pola experiencia, non? Entón, hubo un momento que un arquitecto que estaba ali na obra, Masabane, estábamos ceando, miroume así de frente e preguntoume por qué, non? O sea, because África. O sea, por qué? O sea, África para ti. O sea, que significa África para ti? Non? Por que ese compromiso de pronto dun europeo que ven aquí? Por qué? De onde ven eso? Contestei que quedou, díxenlle, porque é a primeira experiencia que teño dunha verdade. O sea, dunha verdade superior a ti e a mí. Algo que nos vincula e que nos supera. Dunha verdade. E sabes do que estou falando, Masabane? E outro quedou, dixo, sí. Era certo, era certo. En África, mira, te levantabas pola mañá, ibas a traballar e de pronto salía o sol así por detrás, por encima dunha casa, era como se metera unha lanza de ouro atravesando a cidade aquela, tras, bum, na dirección que iba. Era unha lanza como salía o sol ali. Era unha cousa, pero sabes, atravesaba o ceo, sabes, se clavaba no horizonte aquilo. É unha pasada. E de pronto, cando ibas pola street, te adiantaban os nenos camiño do colegio, sabes, xogando, imagínate, non? Unha manda de neniños, naves africanos, choutando, te adiantaban, e os cans detrás. Eu quedaba paralizado, o sea, non iba a traballar, o sea, quedaba, paralizado na calle. Claro, unha enerxía de pronto que te facía temblar o corpo inteiro, vías aquela luz, non clavándose ali. Os nenos que che deixaban aquela vibración, os canciños todavía movendo a coliña por ali diante, tal e cual, e os 200 metros que te faltaban para a Rosa dos Ventos, non? Todavía por camiñar, sabes? O olor a salitre, sabes? E depois chegabas ali e viña a foca todos os días, a lucirse con peixe na boca, ali abaixo. Viña a presumir unha foca, que iba ali, era unha baía, ali abaixo, sabía que nós estábamos traballando arriba, facendo o mosaico da Rosa dos Ventos, e viña a foca, alá, co peixe na boca, e o comía así no peito e tal, e depois chegaba o mediodía, sentábamos a comer, non? E Lamec, que era o Sibambo, que era un negro, que era tan negro que era azul xa de negro, non? Estos negros son tan negros, porque ali hai uns negros moi lindos, sabes? Uns negros así como douradiños, teñen ese punto de ouro na pel, sabes? Que esos negros nilóticos que chaman, non? Pero os osibambos son dunha negrura, sabes? Que non te podes imaginar, non? E ademais non falaba nin inglés, nin nada, falaba o xibambo. E eu aprendendo algo do xibambo para poderlle decir hasta logo, e saludalo, sabes? Comía lapas. O sea, chegaba ahora un obreiro, picando, cavando, chegaba o mediodía, o que chegaba era un tupper con lapas. Eso sí, unhas lapas enormes, unhas lapas xigantes, non? Cada lapa aquelas era como unha ostra, de volumen, con salsa picante, con chile, con piri-piri, comendo deso. Entón, joder, sabes? E nós, con Celia máis eu, ali cun buffet que nos traían, os jefes, tal, entón eu o que facía, o buffet que sobraba, collía para comer un pouco o meu, e o resto todo repartía con eles, tal. Cando marchei, cando acabamos a Rosa dos Ventos e marchei, choramos todos xuntos ali. Porque ele se marchaba, eu marchaba un amigo. África, resumindo, foi unha experiencia dunha verdade que aquí esfumouse, fai moitos anos. Eu penso que aquí esfumouse xa antes de nacer, todos nós.
unha verdad, un mundo todavía auténtico, un mundo, sabes, que dá ese sentimento, joder, de en que a vida e a arte é un todo, sabes, un todo, respira todo xunto, sabes? E nós somos uns pobres animaliños, entendes, que padecemos esa enfermedad, a enfermedad da vida, que nos mata, é unha enfermedad mortal, a de vivir. Padecemos eso, e como eso fainos sufrir, porque hai moito patos, moito padecemento. O único que temos é a beleza, é o amor. É o único que temos. Entonces, a beleza e os afectos. Eu son humano, é moi débil. Entón, teño que decir. Mira unha cousa, e agora que falabas da Rosa dos Ventos de Namibia, fixeche tamén a Rosa dos Ventos da Coruña, ali ao pé da Torre. Cando falabas da estrela, non? Da arte de convertir a Coruña nunha estrela, de alguma maneira, simbólicamente, ao mellor reflicte eso, non? Esa Rosa dos Ventos tamén, non? Algo de idea deso, non? Sí. E o outro día, creo que os do Bloque de Oleiros fixeron un acto onde fuche ti para pedir a restauración daqueles golfiños que hai que levan tantos anos en Santa Cristina. Que está con unha grieta ali, levan uns... foi no ano 83, me parece, ou 82. Bueno, eu lembro ali de casi sempre. No ano 82, 83, cando... No, perdón, no 92. No ano 92. Foi, ademais, cando o mar Egeo coincidiu con... Eu estaba ali traballando e vin o fume dende a Torre de Hércules ao Faro de Mera. Foi cando o mar Egeo, no ano 92, sí. E, bueno, ten unha grieta, vería que amañalo, hai un pouco un conflito aí de competencias, non sei... Aquilo igual é de costas, non? Claro. O Concello di que aquilo de costas, pero Costas di que o paseo marítimo forma parte do paseo marítimo. Claro, que corresponde ao mantimento ao mellor ao Concello. Entón, en este momento, pois, están un pouco, sabes, xogando a pelota de ver a quen lle toca as competencias. Aí vai ganar Gelo, que é cabezón. Pois non o sei, Bueno. pero hai un conflito de competencias e a min o que me gustaría é que se amañara, que non quedara cousa no aire. A min tanto me ten que sean un como outro. Da igual. Pois, que che vai dicir? Depois andiveche tamén por México. Sí. Fuche ali becado, me parece, estiven lendo. E iso, como foi iso? E que experiencia tiveche en México? Falache de África, pero de México non falache. Sí, porque cando México, date conta, foi no ano 79, no 80 no 79 e 80. Volvín no 80, sí, cando Atlántico. Era moi noviño, non? Pero México, para min, representou de alguma maneira unha transformación. Bueno, estou aquí para explicarlo, non? Bueno, ti fala o que queiras, que aquí non hai. Eu cheguei a México como un artista vanguardista que me pasaba o culto europeo, entonces eu xa conecía, sabes, a morte do arte, o dadaísmo, o suprematismo, Malevich, máis alá, o alén da arte, sabes, como moi culto, moi avanzado, moi preparado, non? Que cando cheguei a México empecé a vivir a realidade e vi o que valía a vida dun neno pequeno ali, e como se dibuixaban nos mercados os perfiles da xente, e como olía aquel mundo, e como te tiñas que xogar a vida a cada volta do camiño. Eu dime conta de que todo o bagaxe cultural que eu tiña non servía para nada. Peuseme abaixo, rompeuseme como un plato de sargadelos de porcelana en mil cachiños.
Entonces tuve que volver a empezar. O artista culto europeo Veus abaixo. desapareceu. Naceu outro, por decirlo de alguna maneira, non? Volvín. Houve un antes e un despois de México. Entonces volvín a plantexarme a arte, pero como un neno a partir de cero, volver a nacer como artista. Bueno, recordo que cheguei aquí, que eu, cando marchara, facía espacialismo, unha pintura, sabes, si por si faz, que dicíamos nós. E cando volvín, eu pintaba outra vez figurativo, estaba contando asuntos, mitos, e cor. Estaba recobrando un pouco valores, non? Da sensorialidade, non? Xa non do concepto, porque o concepto xa me interesaba bastante menos. O que me interesaba máis, ao volver a empezar unha cousa, empezas polo principio, que son os sentidos, sabes? Entón, o que máis me interesaba en ese momento, ao ter que empezar na arte, era precisamente o contacto, non? A vista, o tacto, a materia, sabes? Un pouco a filosofía que ten a materia en sí, a relación con ela. Entonces, era unha pintura así un pouco figurativa. Tal, hubo un pintor aquí en Coruña que me dixo, cando viu que estaba facendo, joder, que retroceso. E eu digo, non, sabedes que non, isto non é ningún retroceso. Efectivamente. A volta da esquina, o que veu de moda foi a transvanguardia, e o neoexpresionismo alemán, que coincidía precisamente o que estaba eu facendo nese momento. E a arte mexicana, aquela precolombina e todo aquilo, eso influiu en algo? Sí, moito, sí. Moito porque aí, máis que a nivel formal, a nivel mitolóxico. A nivel en México, penso que ten máis sustancia. O que é o mito, o que é a historia, o que é a raíz das cousas, que a exposición, a imaxinería delas, sabes, o espectáculo, sabes? É máis importante un pouco a mecánica interior, non? Esa mecánica que hai en México de vida, de morte, retroalimentándose como unha máquina con unha enorme crueldade, pero ao mesmo tempo con un infinito amor. O sea, é moi difícil de explicar o que estou dicindo. Pero na mitología mexicana está este infinito amor, está esta mecánica cruel, non? Como convive eso? Eso ten unha forza descomunal, sabes? A nivel simbólico. Penso que foi o que máis me... E sobre todo... Mira, se queres, te conto unha anécdota. Mellor, veña, dalle. Para ilustrar, non? Porque ás veces estás falando así en teoría e tal. Isto pasoume en Tehuantepec, que ese sitio onde México saca cinturiña, non? E máis pensaron en facer o canal que despois fixos en Panamá, facelo aí, en Tehuantepec, non? Unindo o Golfo de México co Pacífico. Aí, en esa zona estreita, está Tehuantepec, un poquito ao sur de Oaxaca. Oaxaca está un poquillo ao norte. Para min é unha das zonas máis intensas de México. O que viví por México adiante, esa zona en concreto, pareceu moi intensa, moi fermosa, ademais, con unha natureza moi... Sabes, non é a selva de Yucatán, pero tampouco son os desertos de Sonora. O sea, nin a montaña pelada de Tasco, sabes? É un México verde, montañoso, agrícola, moitísimos indios, sabes? A población indígena ali pode estar no 80-90% da población, o sea, é enorme. Un día no mercado
estaba pola sección ali dos textos, da cestería, me encontro no chan, tirado, un bebé, unha criatura. Eu, solo, tirado, no chan. Entón, agachei, toquei, e queimaba de febre, pero queimaba. Ao tocalo, notei o lume nos dedos, unha pasada, queimaba. E levantei a vista. Entonces unha india que estaba de frente dixo: "No, güerito, no es mío, es de aquella outra india." Señaloume unha rapaciña, noviña ela. E según señalou pa ele, e mirei así, a outra, poñéndose, son moi presumidos, sabes? Poñéndose guapa, para parecerme guapa e tal, poñéndose a mellor cara, tal cual. Entonces, digo, este niño é seu, é suyo, sí. E depois, hai que darle agua, unha aspirina, porque se va a morir. Hay que darle, se va a deshidratar, se va a morir. Ay, güerito, no se preocupe usted tanto, que tengo más en la casa. E de pronto a min se me esnaquizou o mundo, como aquelo que acabo de contar do plato de sargadelos en 100.000 cachos. Foi ese momento. E fixo todo o mercado como un plato de sargadelos, fixo todo. Cataplunchis, pum, tomar por... Buah, quedei flipado. Collín o neno, lo puxen ali, lle quitei a roupa, conseguí un pouco de agua, refrescamos e marchei. De verdade, flipei. Cando me dixo, no se preocupe usted, que tengo más en la casa, dixen eu, ¿dónde carallo estás? Entendes? Europeo de merda. Onde viñeches parar? Isto é outro mundo. Claro, é outro mundo. Aquí hai outros valores. Pero a mellor é a realidade tamén que hai por Claro. aí adiante en mogollón de sitios. Claro. Nos vivimos nunha especie de burbulla. É que ali se morre un pequechiño, alivia unha situación de exceso de natalidade que hai na casa, que non dan para cubrir gastos. É casi un alivio para aquela muller. Tengo máis en la casa, será por nenos. O sea, pero te digo que esta mestura de amor, de crueldade, de beleza, sabes? México, a mí, en ese sentido, era o terceiro mundo, era a primeira experiencia que tuvera eu co terceiro mundo. Entón, sí marcou. E Namibia foi o recordatorio. Ahora, xa de velliño, cheguei ali a Namibia. Claro, depois outras experiencias así, fora de aquí, outra é a que falábamos antes ao empezar, porque aquí volvo a falar do libro, de esas viaxes por Italia, non? Sí. Eso, bueno, por certo, vamos facer un pouco de publicidade, xa que está aquí as amigas de Bahía Edicións, que sacaron esta maravilla de libro, perfectamente ilustrado tamén, e que ainda se pode conseguir pedindo na librería, non? Contanos un pouco, que te levou por aí, cal foi a motivación, eu a intúo, pero de todas maneiras... Eu son un autodidacta. Eu non fixen carreira, eu fixen un dos estudios que fixen foi primeiro de arquitectura. En descriptiva, matrícula de honor, Donadeu Fernández Calvo, matrícula de honor en descriptiva. Fixen primeiro de arquitectura e plantei, porque me dime conta que non quería facer casas, que non quería, entendes, que me obligaran a especular con un solar, eu, xa, intuía outro mundo, sabes, con moita máis, sabe, humanidade, moita máis trascendencia, porque a arquitectura, vamos a ser, é maravilloso polo volumen, a dimensión, a importancia das cidades, porque
claro, as arquitecturas dan paso ao urbanismo, e o urbanismo ás cidades, ás urbes, non? Entón, claro, todo eso ten unha dimensión que non podemos decir que eso é unha atrapallada, non, a arquitectura, cousa loable. Pero é unha arte aplicada, porque unha vivenda ten que responder a unhas necesidades. Cando, por exemplo, se me di que unha pintura ou un poema ou unha canción ten que servir para lavar os dentes ou calzar ou tal e cual, pois xa sería unha... Eu prefiro que a arte grande, que non teña esa obrigación, non, de ter que cumplimentar, non, con unhas necesidades humanas, que simplemente sea pola propia dimensión, entendes, da estética, da verdade que conleva en esa estética, entendes, con esa forza. Entonces, a mí eso me arroba, claro. A arte pura, abarroso. Me gusta moito a cerámica, me gusta moito a roupa, me gusta moito a arquitectura, pero eu, para min, a pintura, a escultura, a poesía, a música, están en outra dimensión das cousas non útiles, que son as máis útiles. Que son as máis útiles. O non útil é o máis útil, é imprescindible. O imprescindible na vida é a non utilidade. Eso é o rango, vamos, superior. Entón, volvemos. Estuvo moi ben todo eso, pero volvemos. Que é o que te levou a coller e dicir, bueno, voume coller e voume ir en tren a recorrer Italia, cos seus aprender. Porque aprender pintura, aprender escultura, porque eu sabía que Italia en ese momento estaba Michelangelo, estaba Giotto, estaba Piero della Francesca, estaba un Renacimento enteiro esperando por min, estaba ali esperando por min, e vin maravillas, maravillas. Por exemplo, na segunda parte deste libro, cando unha cousa maravillosa me encontrei no sur de Italia, en Reggio de Calabria, non? Os homes de Riace, non? Os bronces que están no Museo de Reggio de Calabria, home A e home B, eso é unha obra sobrenatural, eso é desta estatuaria griega, sabes, da época clásica, posiblemente poda ser de Pericles, perfectamente, de Pericles de Fidias, do século de Pericles, pero da época clásica, pero eso pode ser do taller de Fidias, aqueles homens de bronce, sabes, cos ollos embutidos de marfil e os labios e os pezós en cobre, embutidos en cobre, sabes? O sea, aquilo é unha preciosidade, unha barbaridade de bonito, non? É tan bonito como a auriga de Delfos, os cabalos que están en San Marcos, en Venecia, que son dese mesmo momento, todo o que estou falando. E unha cousa maravillosa griega tamén que vin no sur de Sicilia, no Valle dei Templi, en Agrigento, eso é espectacular. Espectacular. Eso vas pola mañá, ceriño, a pasear por ali, e ves as abellas zoando de flor en flor, e seguindo os pasos e tal, e ves aqueles templos grandiosidade. E o mar de Libia, ese Mediterráneo. No, aquilo impresiona, sí, que é espectacular. Sí, é unha beleza. O val dos templos é flipante, é unha desas cousas que non se che esquecen na vida. Non, na vida. É como, a mí me dá unha sensación incluso como de, sabes, o máis sagrado do Mediterráneo, non? Como se fora un pouco, sabes, a quintaesencia do Mediterráneo. Din que é digamos que dos templos son os que mellor se conservan de todo o rollo da antigüedade, da Grecia antiga, non? E curiosamente, porque, o rollo do Mediterráneo tuvo moitos cambios e todo eso, e aquilo supoño que pertenceu a Grecia, non? En
épocas. En Italia ves maravillas, en cada... A ti cal che gustou máis, o norte ou o sur de Italia? Desde o punto de vista xa non estrictamente artístico, senón... Oi, se me das a leira que queres máis, a papá a mamá, que che gusta máis, os Beatles ou os Rolling Stones? Que estamos no de sempre, non? É que, non, ter que elegir é unha putada, Sí. non? Eu podo quedarme con todo. Pois non, É túa, Italia é túa, quédate con... claro, porque andar elegindo é unha putada. Cada cousa ten o seu aquel, non? O norte de Italia ten cousas maravillosas, non? Como, por exemplo, Venecia, non? Sí, sí. Venecia, sabes? Eu cando cheguei, por exemplo, á Galería da Academia, pero cando cheguei ao Pazo de Peggy Guggenheim, e vin os Giacometti, os Bacon, o Canal e tal, Sí, o bueno, sitio. a propia cidade é un espectáculo. É un espectáculo único. Sí, Venecia. E ao lado mismo de Venecia, Padova, non? Sí. Padova, outro sitio. Sí. Sí. No centro de Milano, o Castelo dos Sforza, non? O Castelo Sforzesco, non? E dentro do Castelo Sforzesco a Pietà Rondanini, a última escultura de Michelangelo. Pá. Eu iba todos os días, que estuve en Milán, iba todos os días a ver. Entraba no Castelo Sforzesco, xa sabía o itinerario, pasaba por unha sala que está decorada por Leonardo da Vinci, que as columnas son árboles, e logo as bóvedas que se van xuntando son as ramiñas que se van tecendo dunhos árboles con outros, vaise tecendo todo, e no centro, nas partes máis altas, entra a luz pintada, non? Como iluminando, non? É todo falso, está todo pintado. Eso está todo pintado por Leonardo, porque Leonardo estuvo ali con unha estancia, non? Traballando para os Sforza, e ao final do museo, xa saindo do castelo, está a Pietà Rondanini, non? Que é unha peza de Michelangelo, bueno, prodigiosa, non? Porque é unha peza que, me parece que tiña el 84 anos, cando estaba traballando en ela, e a tiña xa pulimentada, a tiña os brazos, estaba a peza pulimentada, xa, cos detalles, cas venas, cos tendones, como traballaba el, non? E de pronto deuse conta de que a figura estaba máis adentro, que non estaba aí, que estaba máis adentro no bloque. E agarrou o mazo e ras, e rompeuna. O cacho que rompeu está exposto na Galería do Uffizi. O cacho que rompeu desa escultura está no Uffizi, o despoxo, non? Que volve, entra outra vez ao bloque, sabes? Ca gradina, que é ese cicel que vai deixando os sucos, é un cicel que vai tendentes, sabes? Entón, aparece outra vez Cristo, sabes, máis adentro da pedra, o rostro e tal, todo cas rayas da gradina, sabes? Pero é un arrebato total, ves o arrebato do artista aí, ves, te das conta que Michelangelo, coidadiño con él, coidadiño, menudo carácter, hostia, que potencia, que poderoso, son desos figuras que hai na historia da arte que a mí me apabullan. Eu teño un pouco ese instinto, por eso o recoñezo. Eu teño un pouco, sabes, ese instinto. Outro home con ese poderío é Van Gogh. Van Gogh, eu non coñezo outro pintor que se acercara a pintura este tan viva como a pintura de Van Gogh. Eu non coñezo outra pintura donde as estrelas camiñan, as estrelas xiran, os astros arden, e os cipreses arden, e os move o vento, que eu estou falando, se me está erizando xa o pelo, que Van Gogh está vivo, porque Van Gogh xa non pinta as cousas, é que pinta a vida das cousas, a enerxía das cousas. O sea, vai
Sabes? É como se as cousas de pronto foran fontes, manantiales. Os destapa os manantiales, destapa color, destapa forzas, destapa a vida, non? Hasta nos retratos o fai, nos autorretratos, que destapa a vida, non? É unha pasada, Van Gogh, unha auténtica animalada, en ese sentido, ese poderío anímico, non? Que o ten Michelangelo, o ten outra xente como Rembrandt, Goya, sabes? Que é moi poderosa. Claro. Picasso ten algo deso tamén. Picasso ten un punto así de rústico. Mira unha cousa, volvendo un pouco máis a ti que non a outros artistas e esas cousas, ti depois... Bueno, pero eu sin eles non son nada, non sei. Que é o que estaba dicindo aquí antes, é que eu, se son pintor é gracias a esta xente, que senón, de onde veño eu, que non ten sentido nada. Claro. Mira unha cousa, e ti despois, bueno, ti ao mellor estabas un pouco encamiñado, se te deixaras ir e non tiveras claro de o que querías, por que camino querías seguir, ao mellor pois estarías, o que sei, no muro, ali no puerto, traballando. Pero depois, aparte de toda esa etapa na Coruña, depois fuche caer a Oza. Como viñache caer aquí a Oza? Como foi iso? Ai, porque tuve que facer unha desintoxicadez, estaba pillado por alcohol. Tuve que facer unha cura de... Eu fun alcohólico. Sí. Aos 36 anos, exactamente, tiña cirrosis hepática, hepatopatía etílica. Entonces tiña o fígado fundido, e cando deixei de beber, bueno, digo públicamente, xa, pasou moito tempo, e ademais, pode ser un exemplo de xente que si quere vai salida, non? Entonces, cando fixen a parada, cando me pararon, non? Con unha cirrosis, o médico chamoume do ambulatorio e dixo, tú bebes? Non pouco, tampouco, non, moito. É que levo non sei quantos anos, díxome aquí, de médico de familia, mirando, eu unha analítica como esta non a vi nunca. Púxome no sitio, non? Entón parei. E aos 20 días deu un delirium tremens da abstinencia. Me comían os bichos de noite, sudando, me comían os vermes, terrible. Entonces, aí foi onde dixen, neno, o tomas en serio, tal. Entón foi cando salín de Coruña. Pois me di conta que en Coruña non iba a poder, que necesitaba un lugar de forza, sabes? É como deche en Oza, precisamente. Porque empecé a buscar, primeiro cerquiña do mar, pero era todo moi caro, te piden ali por nada, unha finquiña nada, te piden unha barbaridade, todo era moi tal. Entón un día metíme por aquí por as Mariñas Altas, porque son as Mariñas Altas, e metíme por as Mariñas Altas, ali en Bandoxa, arriba, e cheguei a un sitio que víase o mar desde ali arriba, desde Bandoxa. Pasou un paisano que era o sastre do Valle de Dios. E dixenlle, mira, se ve o mar? Sí, o mar de Sada. Ese é o mar de Sada. Usted non saberá dunha casiña por aquí? Sí, aí en Barosa venden unha. Mira, vai ali a casa de Domingo Ponte, que é aquela casa blanca que está ali abaixo, e fala con Domingo. Saberás, te vai a vender unha casa que te vai gustar. E fun ali, efectivamente. Vendemos unha casa no lugar de Barosa, que é unha preciosidade. E desde aquela estás ali, estás feliz? Bueno, tuve un cambio, pasei de Barosa para Vilar de Locrendes, botei 7 anos en Barosa. Non, pensei que estabas falando da actual, o sea, no, foi anterior. Si, tuve unha anterior, estuve en 7 anos na anterior, aos 7 anos eu fixe unha mudanza a onde estou agora. É un sitio un poquinho máis civilizado, non é un sitio, porque aquela estaba no Monte do Gato, un sitio moi, sabes, moi de forma. Agora non, estou un pouco máis na civilización, pasa por ali o camión das cousas, sabes? É outra cousa. Porque eu vexo a veces, vexote polas redes, tes ali o taller, que é nunha especie de palleira ou algo así. Non, a casa é unha casa. É dentro da casa. O taller é unha casa de pedra. O que pasa é que non teño tabiques, teño... Bueno, hai un tabiquiño nunha esquina atrás, que teño ali a lavadora, e un tigre ali, nunha esquina,
hai ali unha lavandería e máis un retrete. Eso está con unha parediña. O resto do taller é unha casa de aldea aberta. Ten un medio piso arriba de madeira, un sobradiño, sabes? É moi atractivas as fotos, ali cos Sí, cuadros, sí, todo, sí, todo. porque é o que deixei unha, que os materiales foran, entendes, o castaño, a pedra, os materiales nobles. Claro, conservar un pouco o espírito da casa, sabes? Sí, ten ese alma, non? Pouca luz, poucas ventanas, e tampouco non abres máis ventanas, máis luz. Digo, pero é que estas casas non son así, é que estas casas son para guardar a temperatura e tal, non? E que son casas con moi pouca luz. Claro. Son casas onde o importante é a lareira, que é o que che vai a quencer as pedras e vai a dar unha temperatura que está todo inverno ben, non? Non son casas, porque ademais polo verán son frescas. Polo verán dá gusto entrar ali, sabes? E se estás fora chicharrao, entras ao taller, é unha maravilla estar no taller polo verán. Entón, son casas que teñen esta maneira. Vivo nunha cabana desas que chaman ahora esas cabanas de pensar, unha que leva ali, me parece que vai co milenio, 24 anos, unha cabana de madeira que teño ali, que é onde vivo, onde como, onde durmo, pero o que é a casa de pedra é o taller, sí. Son 70 metros cuadrados, tampouco é moito, pero Mira que che ve. Eu teño petado de obra, calquer día non entro ali. Para non liarte máis, porque sei que tes que marchar, simplemente tocar dúas cousiñas. Isto daba para moito máis, porque, bueno, xo bichedes. Sí, porque eu son falangueiro, a mí se me deixas... Como tens que ir buscar a neta, hai que espabilar. Mire, unha cousa, aí atrás vin que se estaba promovendo, e ti debiche de estar no allo, nesta exposición colectiva, nesta exposición venta, polo tema da Dana de Valencia, aí en Monti, non? Eso como foi esa iniciativa? Porque creo que foi espectacular a participación da revista. Sí, me parece cerca de 100 pintores, artistas, bueno, pintores, fotógrafos, incluso xente da literatura, o sea, se recibiron libros, si foi... Eso foi unha cousa de Marta Capote, a fotógrafa, espléndida, maravillosa fotógrafa coruñesa. Marta Capote, que foi reportera de EFE, que é unha muller de moita alma, moita dimensión, pois un día, había que facer algo con isto e tal e cual, estaba con Mónica Sabat falando, facemos na Dársena, ali no café, ali non se pode nin recepcionar a obra, nin a nada, fai falta unha galería. Entón chamei a Monti, que é unha galería que está pasando así por un momento un poquinho difícil e tal e cual, a ver se agora levanta a cabeza, aproveita, non? E dixe, mira Jesús, hai isto e tal, sí! Bom, entón, a iniciativa rápida. Se fixo un primeiro carteliño así de urxencia, que o fixen eu caneta, pero xa inmediatamente lle encarguei a milicia gráfica, a Javier de la Rosa, que fixeron cartel, e fixo ese cartel maravilloso, que dixo, el vexo toda a merda encima da luz de Sorolla, toda esa dana, todo ese barro, todo manchando a Sorolla, non? Mónica Sabat, que está dando as gracias. No, digo, en directo, no móvil. Sí. No E ben, non? O sea, que foi fixo unha exposición que a vez me parece que vai estar outra semana máis, non o teño ainda seguro. Bueno, en calquera caso, pero me parece que a exposición vaise prorrogar. Eu que si faría unha chamada ao coleccionismo que espabilen, porque además ahora veñen festas que ali podes encontrar... Eu comprei dúas cousas, por exemplo, o digo así libremente, aproveitei porque vin os precios e tal igual, comprei unha foto de Xoán Piñón, de Paco Raval, en blanco e negro, acojonante, un blanco e negro enmarcada por 200 euros,
por 200 pavos. Son unha foto de Paco Raval que o vou poñer no taller que vai estar aí facéndome compañía o amigo Paco Raval, ademais en divinas palabras, cando se fixo divinas palabras do Valle Inclán. Está ali Paco Raval, unha foto de Xampiñón acojonante. Por 200 pavos para min, para que me faga compañía no taller, o vou poñer ali. Tamén teño ali a Neil Young, teño xente importante comigo, a Eric Bardon, a xente ali comigo en o taller, moi importante. Bueno, pois, e outra cousa que comprei, un cuadriño de Nito da Vila, que é unha pasada de bonito, que unha tela, un debuxo sobre tela, dunha finura, unha cabeza femenina, así estilizada como gótica, con nada, expresiva, preciosa. Un Nito da Vila por 200 euros tamén. Pum! E depois comprei uns grabados de Yolanda Carvajales, pero eses hubo xente que puso má. E tamén quería un Dorda que había por ali, pero esos non pisaron. Puxeron máis cartos, eu xa me di conta que xa non podía ir por todo. Bueno, en calquera caso, quen teña interés... Pero que teña interés, sí, porque hai obra bonita. Ademais, están colaborando con unha boa causa. Claro, e que o diñeiro vai ir todo para a Fundación Horta Sud. A Fundación Horta Sud está a pé do cañón en Valencia. E máis, estamos falando con eles, dixeron que non van a gastar os cartos ahora inmediatamente nin en agua mineral, nin en palas, nin nada deso. O que van é os cartos empleados a medio plazo, máis adiante, en reconstruccións de instalacións, de hortas, de incluso algunha vivienda de xente, pero que van a utilizar, están xuntando os cartos para máis adiante, xa sabendo, pero que non van agora poñerse a comprar agua mineral. Deso, por certo, ten que haber que non poña. Claro, nin fregonas, o sea, unha cosa moito máis seria, para axudar, porque é que esta xente xa non son os 200 e pico mortos que houve aí, non? Que a mí o número, non sei por qué, me recorda sempre os mortos da Tocha. A mí, para mí que hai algo como terrorista tamén aquí, o no de Valencia. O da Tocha, os números de fallecidos son moi similares. Me parece un acto de terrorismo de outro calibre, pero similar. O sea, que isto non pode, vamos, volver a pasar, nin volver a suceder, e que esta xente xa non, é o que iba a decir, xa non somos mortos, é que se quedaron moitos agora sen forma de vida, porque sabes, a manutención das familias, todo isto agora, din que as laranxeiras levounas a dana toda para o mar, quedaron sin hortas, teñen que volver a plantar. O que planten agora de cítricos e tal cual van tardar uns anos en obter os frutos. Ademais, os cítricos son lentos, ¿no? Porque teñen unha produción, me parece que hai que esperar de 10 a 15 anos. O sea, o teñen moi jodido. O sea, entonces, eu penso que o que podemos axudarnos ali é unha pinguiña, é nada. Pero, joder, por un pouco humano de decir, es que estamos todos no mundo. O que che pasou a ti pode pasar aquí, pasar mañá. Que che dentro, será para aquí, se pasaron cousas tamén. Bueno, e outra cousa xa, tes en perspectiva algún tipo de exposición, algún tipo de traballo, señor? Sí, teño cousas, pero non vou contar. Vale, perfecto. Porque é mellor deixalo hasta que aparezca, hasta que se concrete. Hasta que as cousas collan forma. Moi ben. É que si hai algún proxecto. Bueno, ahora en este momento o que máis interesado estou facendo unha serigrafía no taller de serigrafía, no taller de Pereiro. Estou facendo unha serigrafía acojonante. Unha serigrafía, a ver se me queda ben. Son as dúas rosas dos ventos recreadas, non? A da Torre de Hércules e a de Luderitz, as dúas, falando como
están falando que recorda aqueles mapamundis antiguos, Sí, sabes? que eran as dúas bolas. Sí, as dúas bolas igual, non? Pues son as dúas rosas dos ventos, e logo está historiado todo. Eso que me vai quedar ben. A ver, estou traballando ahora. Estaremos atentos, Sí, a ver cando vemos. Sí. Unha pregunta retórica que fago, ou penso facer a quen pase por aquí, que ti que algo que che gustaría ter feito non fixeche hasta ahora? Tantas cousas. Tantas cousas. Gustaríame, por exemplo, que non fixe nunca, non, traballar para o teatro. O teatro. Eso é un soño que tuve sempre. Poder facer, sabes, o teatro, telones, decoraciones, incluso roupa, traballar para a escena teatral. Eso soñei sempre. Pois que tomen nota, algún autor teatral e algún produtor. Eu soñaré, sempre. Si o ven por aquí, que Sí, non no, sei, dudo, pero bueno, por si acaso. Sí, tuve Tedes aquí alguna- alguén ofrecéndose. E tiven algunha proposición por parte do Centro Dramático Galego, tal e cual, cando estaba aquel catalán aquí, como se chamaba? Estuvo de director un catalán do Centro Dramático. Bueno, en ese momento. E fixéronme aí unha proposta, sabes, para traballar. Non sei por qué, enfriouse. Eu empecé a traballar, pero enfriouse. Eu vou te poñer en contacto con unha persona que ten que ver con ese mundo e ao mellor el non che soluciona, pero igual che pode achegar a ese mundillo un pouco. Sí, eu para o Pero teatro creo que... xo conto despois fora de micro tamén. Porque é moi interesante tamén, sabes, o que é a creación do espacio teatral. Esa creación... Sí. Porque, un escenario, meter ás veces, sabes, unha dimensión, poder facer un deserto, ou as estrelas, sabes, crear espacio nun escenario. Iso parece... É ca música, non? E todo eso para dar un marco para unha textualidade, para un texto, non? Para unhas divinas palabras, non? Sabes? Para unha retórica dramática, non? Pero esa creación de espacio é moi interesante. Moi ben, pois vámoslo ir deixando aquí, simplemente decirvos que a próxima convidada a Celtas Sen Filtros vai ser a maior ciclista que deu este país e posiblemente todo o Estado, non? Que foi, non sei, 12 ou 15 veces campeona de España de varias modalidades e foi a ciclista que eu coñeza máis internacional que deu Galicia, que é Eva Castro. Terémola no mes de decembro aquí e eu creo que tamén vai ser unha charla interesante, doutro tipo, non vai ser como a de Correa Corredoiro nin a de Tuco, pero tamén é bo ir variando, non? E traendo xente de todo tipo. Así que estade atentos, xa concretaremos o día que vamos a estar con Eva. Bueno, e unha pena non estar máis tempo, pero porque é unha maravilla este home, é un pozo de sabiduría e é un fenómeno. Entón, non sei se queren aí Pastora poñer algo de música para pechar, e ímolo deixando, e aquí este home pois, que vai a cumprir coas súas obrigas, e a ver se un día nos vemos por aí e falamos con calma e con tempo, e disfrutamos un pouco da parola. Gracias, Antón. Moi ben, grazas a ti. Grazas a ti. Non perderti per niente. Bueno, lo divino de humano, largamos aquí por un tubo.